onde moraba cos 2 fillos, nenos aínda. Eles dormían, cando despertasen coidarían que a súa nai saíra unha vez máis na busca de traballo. Baixou as escaleiras da estación, percurou unha das vías, camiñou por derriba das travesas, envolta na brétema, sentouse nunha mourea de pedregullo. Dende que lle morrera o home, sentía dentro de si un baleiro infundo. Sentía que cada quen andaba no seu, e que iso da solidaridade era unha regañada. Sentía que a xente miraba con mal ollo a xente, sentía que o mundo cando menos este que a rodeaba tiña cariz e poutas de animal salvaxe. Sentía os camiños chovidos, as froles murchas, os ouvidos xordos, as portas pechadas. Sentía unha mesta e incurable soedade. O tren pasou axiña, rolaba endolecido, bufando, xemendo, luindo metais e rachando bretemas. Roncheron os freos, dera unha noticia. Os xornais da tarde.